sesión ordinaria do Pleno correspondente ao xoves 28 de agosto de 2025. Señor secretario, ten a palabra. Realmente non tedes as actas porque non dou tempo material a redactalas e traerlas a este pleno. Entonces, bueno, esta primeira aclaración para que conste. Moi ben, pois punto seguinte. En dar conta dos dequentos da alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. E o punto seguinte, terceiro, suplemento de crédito número 54/2025, financiado con préstamo financiación, actuación, rehabilitacións e conservación patrimonio. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Ben, logo da obra da primeira fase de rehabilitación do convento de Donas, que sufriu unha serie de inconvenientes durante a execución da obra que fixo que se fora modificando o proxecto, alá polo mes de agosto do ano pasado, fai un ano, o Concello elaborou unha memoria valorada para contemplar esas obras que quedarían sin executar e dar por finalizado a recuperación do devandito convento e a maiores a posterior urbanización que no proxecto orixinal non estaba e que xa se contaba que se tería que levar a cabo nunha segunda fase. Ben, en base a esa memoria e o abeiro dunha convocatoria de subvencións que convocou a Xunta de Galicia a través do Instituto Galego de Vivenda e Solo mediante a figura dun préstamo a devolver en 8 anos, o Concello solicitou unha subvención. En outubro dese mesmo ano, do 2024, pois se asinou a resolución de concesión por parte da Xunta de Galicia e, posteriormente, no mes de decembro, o Concello máis Xunta de Galicia asinaron o devandito convenio para poder levar a cabo ese préstamo mediante o Fondo de Cooperación Local, a través do cal o Concello vai a recibir un adianto xa recibiu un adianto de 505.701,57 euros que vai a ter que devolver en 8 anos a razón de 63.212,70 euros ao ano ata o 2032. A primeira anualidade a devolver sería a deste ano. Ben, como tamén é coñecido por todos e por todas, nun expediente modificativo de crédito neste Concello se recoñeceu extrajudicialmente a última factura desas obras que se levaron a cabo no ano 2024 complementarias do convento de Donas e recentemente, no mes pasado, concretamente o día 10 de xullo, a Xunta de Goberno Local pois acordou a resolución do contrato desa primeira fase. Polo tanto, agora temos que seguir co procedimento para poder licitar a obra desta segunda fase. O proxecto xa está encargado dende fai tempo, dende que se desbloqueou a situación anterior e será entregado ao Concello na primeira quincena de setembro. Polo tanto, para poder licitar, o que temos que acordar é, mediante un expediente modificativo de crédito na figura de suplemento de crédito, financiado mediante o préstamo concedido polo Instituto Galego de Vivenda Solo, para así crear na contabilidade municipal a partida orzamentaria dese préstamo e poder licitar en base ao proxecto. Polo tanto, os acordos que se propoñen a este pleno son os seguintes, tal e como consta no expediente, e vou dar lectura a eles. Primeiro, aprobar o expediente de suplemento de crédito financiado con cargo ao préstamo concedido por entes do sector público nos conceptos e contías que figuran na memoria da Concellería por importe total de 505.701,57 euros, expoñer este expediente ao público mediante un anuncio inserido no Boletín Oficial da Provincia durante 15 días, durante os que os interesados e as interesadas poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado plazo non se presentaron reclamacións, en caso contrario o Pleno disporá dun plazo dun mes para resolvelas e, segundo, notificar este acordo ás persoas interesadas e comunicar aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento para os efectos oportunos. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moi ben, moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa, e buenas noches a todos e a todas. Consideramos que cuanto antes se termine la obra, antes tendremos a disposición de los vecinos del convento das Donas, por lo cual votaremos a favor deste suplemento de crédito. Nada máis. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa noite a toda. Ben, desde o noso punto de vista, neste punto en concreto hai varios condicionantes que deberíamos ter en conta. En primeiro lugar, o propio procedimento. Sabemos que non habendo orzamento para este ano 2025, co orzamento prorrogado, este é o único mecanismo válido para dotar de orzamento a este investimento.
En segundo lugar, o propio investimento, é dicir, que se vai facer, nos consideramos que compre darlle solución ao Convento das Donas, que é unha obra que se iniciou xa hai uns anos, que está paralizada, e creemos que se debe rematar esta reconstrucción e que se debe poñer ao servizo da veciñanza e darlle un uso a esta infraestructura. O investimento, ademais, faise a conta dunha subvención, como explicaba o voceiro do equipo de goberno, e non hai ningún tipo de quebranto importante para as contas municipais, e como, ademais, contamos cun informe favorable do Servizo de Intervención do Concello, creemos que é unha proposta que debe contar con nos apoio. Nada máis e grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos. Ben, como vemos, o informe está perfectamente avalado, o expediente está avalado polo informe de intervención, conta coa autorización da Xunta e a financiación a través do ICOS, con as condiciones asumibles de devolución. Entendemos que xa non se pode demorar máis esta obra porque supón recuperar patrimonio, dinamizar e xerar futuro para a cidade. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable, por suposto. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, algo que engadir? Nada, agradecer o voto dos restos dos grupos políticos e, efectivamente, a obra non se debe de demorar máis e que ter en conta que foi no 2018 cando o goberno local fixo ese primeiro proxecto, cando levou a cabo a idea de poder recuperar o convento, e colleu o Covid polo medio, polo tanto, houve que paralizar o inicio das obras, o incremento da alza dos precios e os achádegos que se produceron no devenir das obras pois foron ralentizando e houve que facer malabarismo para poder recibir de forma incompleta, eso sí, o edificio, e agora con esta segunda fase esperemos que non haxa todos eses problemas que acaecidos na primeira fase e que no prazo menos de tempo posible pois quede o elemento recuperado e para poñer ser posto a disposición da veciñanza, nada máis que engadir. Moitas grazas, concelleiro, voceiro popular, algo que engadir? Ben, pois, señor secretario, se non entendín mal, que este punto queda aprobado por unanimidade de todos os grupos. Pasamos ao punto seguinte. Sería o punto cuarto. Moción do BNG sobre a situación do sistema público de atención á dependencia e a necesidade de reforzar o financiamento do SAF. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas, boa noite a todas. O sistema público de atención á dependencia en Galiza está a sufrir un preocupante proceso de desmantelamento, como ven denunciando insistentemente o BNG no Parlamento galego. Lonxe de garantir os dereitos das persoas dependentes, a política da Xunta de Galiza baixo o goberno do Partido Popular está centrada nun modelo asistencialista e privatizador que empobrece o servizo público e devolve os cuidados ao ámbito doméstico, recaendo maioritariamente sobre as mulleres. Na actualidade, máis de 2.000 persoas en Galiza agardan pola valoración da dependencia, duplicando o tempo que marca a propia lei de dependencia. A media de espera sitúase nos 361 días, o que fai que de Galiza a cuarta comunidade con maior atraso para acceder ás prestacións. Ademais, Galiza é o territorio que menos inviste por persoa dependente, 1.317 euros ao ano, fronte aos casi 2.000 da media estatal e moi lonxe dos 2.900 que inviste o goberno vasco. Este infrainvestimento tradúcese en recortes de servicios esenciais, sustituídos por axudas precarias que non garanten o dereito das persoas maiores e dependentes. No primeiro semestre do 2025, o SAF perdeu 1.206 persoas usuarias e os centros de día casi 3.000, mentres as axudas asistencialistas incrementáronse en máis de 6.000, cunhas cantidades que non superan os 400 euros mensuais, menos da metade do salario mínimo interprofesional. Os recortes orzamentarios destinados ao SAF é especialmente grave. Só nos últimos meses a Xunta retirou 17 millóns de euros deste servicio, 12 millóns en xullo e 5 en maio. O SAF está ao borde do colapso por falta de financiamento, como ven denunciando os concellos, a FEGAN e o propio BNG. No último pleno do Parlamento, o Partido Popular votou en contra da proposta do BNG para elevar o financiamento do SAF ata os 20 euros por hora, unha medida fundamental non só para garantir unha atención digna ás persoas usuarias e unhas condicións laborais xustas para as traballadoras, senón tamén para aliviar a carga económica que os concellos están a asumir por unha competencia que lles é impropia e que a Xunta non financia de maneira responsable nin suficiente.
Por primeira vez hai máis persoas dependentes en Galiza pagando unha residencia privada que ocupando unha praza pública ou concertada. Máis de 7.400 persoas reciben unha axuda de entre 361 e 420 euros ao mes, mentres o custo medio dunha residencia supera os 2.000 euros. Isto facilita que as empresas privadas absorban as axudas públicas e incrementen os prezos, vulnerando un dereito fundamental. O modelo do Partido Popular persegue dous obxectivos: devolver os coidados ao fogar e que os asuman de novo as mulleres. Segundo os datos da propia Xunta, o 82% das persoas coidadoras no domicilio son mulleres, que en moitos casos teñen que renunciar á súa vida laboral para atender familiares dependentes. Fronte a estas políticas regresivas, o BNG reafirma o seu compromiso nun sistema público de coidados que garanta unha vellez digna e os dereitos das persoas dependentes como parte fundamental do estado do benestar. Un compromiso que se reflicte na constante petición para a comarca das Mariñas dun centro de día público e dunha residencia de maiores pública, estructuras que non existen na nosa comarca. Ante esta situación é imprescindible que o pleno desta corporación se posicione en defensa do sistema público de atención á dependencia e exixa á Xunta de Galiza un cambio radical nas súas políticas. É por todo o exposto con anterioridade polo que propoñemos a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar á Xunta de Galiza a reverter de maneira inmediata os recortes no orzamento do SAF, garantindo un financiamento suficiente para cubrir as necesidades das persoas usuarias e mellorar as condicións laborais das traballadoras, elevando o financiamento por hora ata os 20 euros. 2. Exixirlle á Xunta de Galicia a redución dos tempos de espera para a valoración e o acceso ás prestacións de dependencia, garantindo o cumplimento dos prazos legais. 3. Reclamarlle á Xunta de Galiza un incremento sustancial no investimento por persoa dependente, ata acadar como mínimo a media estatal, co obxectivo de reforzar a rede pública de atención. 4. Instar á Xunta de Galiza a abandonar as políticas privatizadoras e asistencialistas, priorizando o reforzo das plazas públicas e concertadas en residencias e centros de día e garantindo o dereito a unha vellez digna. 5. Instar á Xunta de Galiza a mellorar as condicións laborais das traballadoras do sistema de dependencia. 6. Manifestar o compromiso do Concello de Betanzos coa defensa do sistema público de atención á dependencia, como piar fundamental do estado do benestar e do dereito esencial da cidadanía. 7. Dar traslado deste acordo á Consellería de Política Social da Xunta de Galiza, aos grupos parlamentarios do Parlamento Galego e á CEGAM. E 8. Facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, compartimos a preocupación de fondo que recolle esta moción. O Servicio de Axuda no Fogar e o Sistema de Atención á Dependencia precisan máis recursos, máis estabilidade e tamén unha mellor planificación. Este é un servizo imprescindible para moitas familias e tamén para moitas persoas maiores que queren vivir na súa casa con dignidade. Dito isto, tamén queremos facer un pequeno matiz. Non compartimos esa visión tan catastrófica que se presenta da xestión. Ademais, tampouco é isto o que nos trasladan as persoas usuarias. Evidentemente, hai moitas cousas mellorables e tamén así o recoñecen os concellos, que moitas veces tamén fan un gran esforzo económico, pero creemos que debemos fuxir deste discurso excesivamente negativo porque, ao final, pouco axuda a avanzar en solucións reais. A nosa postura é clara. Sí a reclamar máis financiamento para o Servizo de Axuda no Fogar. Sí a mellorar as condicións laborais dos traballadores. Sí a reducir listas de espera e a cumprir os prazos legais. E sí a apostar por infraestructuras públicas na nosa comarca, que, por certo, a día de hoxe, aínda son unha necesidade pendente. Por tanto, apoiamos os acordos desta moción porque entendemos que van na dirección correcta e porque é responsabilidade tamén de todas as institucións garantir un sistema público de cuidados que funcione e que dé resposta aos que máis o precisan. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todas e a todos. En primeiro lugar, dende o Grupo Municipal do Partido Popular, queremos deixar claro que compartimos a preocupación polo cuidado das persoas maiores e dependentes. Este é un reto de país derivado do forte envellecemento demográfico que vive Galicia.
Agora ben, non podemos apoiar unha moción que parte dun diagnóstico sesgado, catastrofista e alleo á realidade dos feitos. O BNG fala de recortes e dun sistema en colapso, pero a realidade é que Galicia é hoxe en día unha das comunidades que mellor está a xestionar a atención á dependencia. Os datos oficiais publicados este verán confirman que, mentres en España a lista de espera aumentou por primeira vez en 10 anos, en Galicia reduciuse nun 26% só no primeiro semestre de 2025, quedando en pouco máis de 2.000 persoas. Isto converte a nosa comunidade na segunda con menor porcentaxe de persoas agardando, empatada con Cantabria só por detrás de Navarra. Isto non é casualidade, é froito do plan de choque da Xunta de Galicia que puxo en marcha a comenzos do ano e que está a dar resultados. Por iso non se pode falar nin de desmantelamento nin de abandono, senón xusto do contrario. E tamén hai que dicilo con claridade, o Goberno central non cumpre coa súa parte do financiamento da dependencia. A lei prevé un reparto do 50% entre o Estado e comunidades, pero en Galicia a Xunta está a asumir alrededor do 65% do custo. É dicir, inviste máis do que lle corresponde para que as persoas dependentes non sufran as consecuencias da falta de compromiso estatal. É evidente que hai marxe de mellora e que se debe de seguir traballando, pero temos claro que o camiño é o correcto. Por iso non podemos apoiar unha moción que o único que busca é a confrontación política e transmitir unha imaxe negativa e real do traballo que se está a facer en Galicia. Nada máis. Moitas grazas. Vamos a ver, sen entrar tampouco en nunha polémica, este é un tema que xa se debatiu nesta sala en moitas ocasións, é un tema serio e moi importante na nosa comunidade. Eu xa dixen aquí varias veces que o Servizo de Axuda no Fogar en Galicia é o servizo máis demandado polas persoas dependentes. Só en 2 comunidades ocorre iso, en Andalucía e en Galicia. A moción non fala só do Servizo de Axuda no Fogar, fala da atención á dependencia, que vai moito máis alá do Servizo de Axuda no Fogar. Pero si é verdade que ao ser o servizo máis demandado, é un servizo xestionado polos concellos, pois está, como ben di na exposición de motivos o BNG, aínda que con outras palabras, a afogar económicamente aos concellos. Este é un tema reincidente todos os meses na FEGAN, no que estamos representados todos os concellos de Galicia e as 4 deputacións, todos os grupos políticos e todos os alcaldes e alcaldesas coincidimos en que, sobre todo, duns anos a esta parte, orzamentariamente, máis alá dos medios humanos que se precisan, que tamén é moi importante, pois nos está a afogar. Sobre todo, canto máis pequenos son os concellos, peor. Eu só vou a facer unha reflexión. A maioría das que estamos aquí recordaremos que no ano 2018, que hai 7 anos, non hai 3 décadas, en Betanzos pagábamos 12 euros e pico a hora, e agora mesmo estamos en proceso de licitación do servizo e sacámolo en torno aos 24 euros, que é o doble. O doble para as arcas municipais, falando así, e tamén atendemos a máis persoas, o sea, que é máis do doble. Eso é moitísimo, orzamentariamente falando. En Betanzos témolo aquí, pero en todos os concellos pois é máis ou menos así. E iso porque era preciso dar unha mellor cobertura ás traballadoras, evidentemente, mellores condicións laborais, mellores servizos ás persoas dependentes, e isto é un servizo cuxo coste se vai ir incrementando pois a medida que pase o tempo, non vai quedar aquí, é así. E a medida que os concellos os sacamos a licitación, pois vemos cada vez a maiores precios. E iso vai a ser así. Consecuencia, pois que nos estamos afogando cun servizo esencial que evidentemente non queremos deixar de prestar, que as persoas necesitan, e ao que hai
entendemos na FEGAN que repensar seriamente ao millor o modelo. Pero, bueno, centrándonos na realidade actual e sen ir máis alá, si é verdade que nin Xunta nin Goberno Central cumpren coa súa obriga, en teoría, a Lei de Dependencia naceu dicindo que os concellos non ían ter que asumir financieiramente este servizo, e a día de hoxe os concellos estamos a poñer pois casi tanto como Xunta e Goberno Central xuntos. E iso é moito poñer. Entón, compartimos absolutamente o espírito da moción, compartimos que esta comarca e moitas outras, pero a nos preocupanos esta, precisan de servizos públicos de atención ás persoas dependentes, como poderían ser un centro de día ou unha residencia para persoas maiores pública, non hai na comarca. E, evidentemente, pedimos que a Xunta de Galicia e o Goberno Central incrementen a súa aportación para o SAF. Teño que decir que a FEGAN está neste momento en negociacións coa Consellería de Política Social. Creo que xa o dixen a última vez que se tocou este tema neste salón de plenos. Aproximadamente dende xuño, xullo deste ano, por fin se está negociando coa Consellería e espero que non moito máis alá do mes de setembro se chegue a un acordo. É o que podo decir. Non houbo máis xuntanzas, creo que agora a primeiros de setembro vai haber outra na que espero que xa se adopten acordos nese sentido, no sentido de incrementar o que Xunta e Goberno Central aportan aos concellos. Pouco máis que engadir, compartimos absolutamente o espírito da moción, os acordos que se propoñen, e o noso voto evidentemente vai a ser favorable. Outra rolda de intervencións, voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas. Pois como ben se dixo, este servizo levase prestando desde o 2009, transcorreron 16 anos desde aí, entonces compre renovar e actualizar moitas políticas que hai dentro deste servizo. O pasado 29 de xullo, desgrazadamente, foi asesinada Teresa de Jesús por acudir ao seu posto de traballo e non ser defendida polo Concello na situación que la tiña. No actual modelo do SAF, a atribución que hai é aos concellos, e como ben decían, o importe que se paga dende o Concello é moi superior ao que a Xunta e ao que o Goberno Central debería de asumir, sendo unha competencia propia da Xunta, como xa discutimos en numerosas veces desde aquí. A Xunta debería de abrir inmediatamente unha mesa de traballo cos concellos, coa FEGAM e cos representantes dos traballadores, co obxectivo de actualizar eses protocolos para que o que pasou o 29 de xullo non volva a pasar nunca máis. É dicir, teñen que avaliar os riscos e a dependencia de cada persoa e actualizar ese protocolo de actuación tanto das traballadoras como dos usuarios do servizo. Debe asegurarse a integridade física e emocional das traballadoras. Non pode volver a ocurrir o que pasou o 29 de xullo. E despois volver a repetir, a aportación económica é insuficiente, por moito que digan que somos catastrofistas, sí que o somos, porque esa dependencia que debería de asumir a Xunta de Galicia están asumindo os concellos, en moitos casos afogados. Máis do 10% do servizo, ou sea, máis do 10% do orzamento do Concello volcase nese servicio, cando non é un servicio que ten que asumir o Concello. É dicir, se a Xunta quere que o asuma o Concello, terá que dotar de medios económicos para poder facelo dunha maneira digna, por moito que digan que somos catastrofistas, sí que o somos, porque isto, como dixo a señora alcaldesa, vai seguir incrementándose, os prezos van seguir subindo e os importes que a Xunta e o Goberno Central aplican van seguir sendo os mismos ou por debaixo do que temos que asumir, con lo cual parece, non sabemos, que é repetitiva
e sabemos que se trouxo en moitas outras ocasións a este pleno e ímolo seguir traendo porque consideramos que todos necesitamos e temos dereito a unha vellez digna e uns cuidados dignos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nós entendemos que non que sexa catastrofista este plantexamento da moción, sino que o que nos digan nosos usuarios é que digamos que o que eles perciben pois moitas veces é un servizo non tan malo como que vostedes están a pintar. Probablemente grazas aos concellos e probablemente gracias aos traballadores do Servizo de Axuda no Fogar. Mais alá desta discusión que é un pouco estéril, os acordos penso que son evidentemente apoiables por todos e nós, por suposto, imos a votar favorablemente. Moitas grazas, voceira popular. Nada máis, remito a pregunta. Ben, eu só nese tema que tocaba agora a voceira nacionalista respecto aos protocolos e ao que ocurriu no mes de xullo, a FEGAN dirixiuse á Xunta de Galicia e ao Goberno Central para tratar de convocar unha mesa de traballo na que estén representados o Goberno Central, a Xunta de Galicia, os representantes das traballadoras e traballadores, tamén a patronal, precisamente para traballar conxuntamente, esquecín tamén o Colexio de Traballadoras Sociais, neses protocolos, porque é complicado. O que ocurriu non pode volver a ocurrir, ou non debería volver a ocurrir, pero moitas veces as indicacións que chegan aos concellos son contradictorias. Eu, sen dar máis datos, vou a decir que en Betanzos tivemos un caso no que preocupaba a integridade da traballadora do Servizo de Axuda no Fogar que acudía a un domicilio, neste caso non por un familiar da usuaria, senón pola propia usuaria. As indicacións que se recibían por parte das inspeccións que temos e as que nos temos que dirixir para ver como actuar, pois eran contradictorias. A Inspección de Traballo decía que a traballadora non debía acudir ao domicilio nesas circunstancias, pero Inspección de Política Social, porque é así o día normativa, decía que é un servizo que non se pode deixar de prestar, baixo ningún concepto. Entón, claro, as dúas cousas non caben no saco. Entón, sí creo que é moi importante traballar xuntos e xuntas neste tema para ver de que forma afrontalos. Non é posible, como se oía algún alcalde que decía que con cada traballadora fose un policía municipal. Evidentemente é inviable, non hai policías no país. Non é posible tampouco, dende o meu punto de vista, como tamén lle oín a algún alcalde, que vayan 2 traballadoras a cada domicilio, porque daquela sí que o custe do servizo se triplica. Entón, hai que buscar outro tipo de solucións, escoitar a todas as partes implicadas e tratar de encontrar solucións, porque creo que todos e todas pensamos que eso non pode volver a pasar e o galla non volva a pasar. Ben, debatida a moción, señor secretario, que se someta a votación. Ben, votos en contra, 4 do Grupo Popular, abstencións, ninguna. Votos a favor? Pois a moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, dos concelleiros non adscritos e do Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular. Ben, Punto pasamos seguinte. ao punto quinto do orden do día, que é moción do BNG para a redacción dun plan municipal de turismo para o Concello de Betanzos. Voceira nacionalista. Grazas. O Concello de Betanzos é un dos destinos turísticos de maior envergadura da provincia da Coruña, así como demostran os datos de persoas que nos visitan e a propia dinámica do Concello ao longo da época turística, en que as rúas da cidade se enchen de veraneantes. Esta realidade sumamente positiva dende o punto de vista económico leva consigo aspectos positivos, pois a creación de riqueza é un exemplo, mas tamén aspectos negativos para o día a día da veciñanza,
como xa debatemos o mes pasado a raíz da nosa moción da redacción das vivendas de uso turístico. Para facer fronte a estas cuestións positivas e negativas, consideramos sumamente necesario a creación dun plan municipal de turismo para o noso concello. Os plans xerais de turismo son documentos estratégicos para a definición da visión, dos obxectivos e da acción que son necesarias para o desenvolvemento turístico dun territorio, sexa este territorio dunha cidade, dun concello ou outra realidade. A súa finalidade principal é marcar e guiar as liñas de acción política e as actuacións turísticas para lograr un desenvolvemento turístico sustentável, competitivo e beneficioso para o conxunto da comunidade local. En resumo, un plan turístico debe de establecer a folla de ruta para o desenvolvemento turístico, debe definir os obxectivos, as accións e as estrategias para conseguir un turismo sustentable e competitivo. Debe ter en conta aspectos económicos, sociais, culturais e ambientais do territorio. Para o que está pensado debe implicar a participación de todos os actores sociais que compoñen o territorio e debe maximizar os beneficios non só económicos do turismo para a comunidade e minimizar os impactos negativos. En definitiva, un plan de turismo municipal debe de intentar sacar o maior beneficio do turismo para o conxunto da sociedade e buscar paliar os efectos negativos do turismo para o conxunto da veciñanza. No BNG, cremos que o Concello de Betanzos necesita canto antes esta ferramenta para que a realidade non sobrepase a previsión na oferta, organización, previsión de futuro, rigor e control no ámbito turístico. Por todo canto acontece, no BNG solicitamos a aprobación dos seguintes acordos. Instar o Concello de Betanzos a iniciar o proceso de redacción dun plan municipal de turismo co fin de marcar os obxectivos e as accións que foren necesarias para o desenvolvemento turístico de Betanzos de maneira sustentável. E 2, facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumplir estes acordos. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois, en primeiro lugar, deixar claro que compartimos plenamente o espírito da moción do BNG. É evidente que Betanzos precisa un plan municipal de turismo para marcar unha folla de ruta clara e tamén para que nos axude a afrontar o crecemento do turismo de maneira ordenada, sostible e, sobre todo, beneficiosa para toda a veciñanza. Non obstante, tamén compre lembrar que nós, pois, en plenos pasados, xa presentamos unha moción neste mesmo sentido propoñendo a creación do Consello Municipal de Turismo. Naquel momento defendimos que é imprescindible contar cun órgano de participación e consulta no que estean representados tanto os profesionais do sector, as asociacións e tamén a veciñanza, que sente as bases dunha estrategia común. E por eso entendemos que ambas propostas son perfectamente complementarias. O Consello Municipal de Turismo sería o espazo de diálogo e de participación e o Plan Municipal de Turismo sería o documento estratégico que marque os obxectivos e as accións a levar a cabo. En definitiva, estamos a falar da mesma idea, pero tamén entendemos que vista desde dúas ferramentas que son complementarias e que se reforzan mutuamente. Sen participación social, o plan corre o risco de ser un documento baleiro, e sen un plan estratégico, o Consello de Turismo carecería de rumbo. Por todo isto, imos apoiar esta moción, ao tempo que reclamamos que este plan municipal de turismo se elabore coa implicación real do Consello Municipal de Turismo que se debería de constituir máis cedo que tarde. Algo que entendemos fundamental para que Betanzos teña unha política turística á altura do seu potencial e das demandas do sector e tamén de toda a veciñanza. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois coincidimos en que Betanzos necesita unha estrategia clara definida en materia turística. O turismo é unha fonte de riqueza e emprego, pero tamén debe ser xestionado con responsabilidade para non perxudicar o día a día da nosa veciñanza e o noso patrimonio. Por iso, consideramos un pouco insuficiente traer unha moción simplemente para pedir que se redacte o plan, sen aportar algunha folla de ruta ou algo. Por isto, queremos presentar un pequeno anteproxecto, o borrador de Plan Municipal de Turismo que vamos repartir aos grupos, no que é un plan aberto, un documento que non está pechado, senón que é unha base de traballo para mellorar entre todos. Este borrador recolle unha visión estratégica, Betanzos como destino sostible, cultura de calidade. Facemos un análisis DAFO que identifica fortalezas, patrimonio, gastronomía, Semana Santa, etc., as debilidades, as oportunidades e as ameazas. Uns obxectivos claros
promoción da marca Betanzos, valorización do casco histórico, posta en valor das nosas festas e tradicións, desenvolvemento do turismo sostible e mellora da oferta cultural e gastronómica. Unas liñas de actuación concretas, que son as que entendemos nós, que, por suposto, estamos abertos a calquera chega, patrimonio e cultura, destacando pois, o globo, a Semana Santa, o pasatempo, todos os símbolos de identidade da cidade. Natureza e ocio, con rutas polo Man de Omendo, actividades sostibles, gastronomía, crear unha marca, pois propoñemos Sabor Betanzos, pero pode ser calquera outra. Digitalización, unha app turística, sinalética intelixente, realidade aumentada, hai que estar no futuro, infraestructuras e servicios, mellorando a accesibilidade e mobilidade, gobernanza, o Consello Local de Turismo, do que estaba a falar o Consello no escrito, e, polo tanto, é un anteproxecto aberto, con vocación de crecemento, mellora e de achega de todos os grupos políticos. Entendemos que a moción é constructiva e, polo tanto, o noso voto vai ser favorable. Mais nada. Moitas grazas. Delegada de Turismo ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Turísticos máis importantes da provincia da Coruña e os números así non lo din. No ano 2023, as consultas na Oficina de Turismo ascenderon a 29.394 persoas, no ano 2024 unha cifra similar, 28.312, e no que levamos de 2025, 18.995 persoas asistiron á Oficina de Turismo. E aínda que ben é certo que moitas destas consultas son de peregrinos ao seu paso por Betanzos no percorrer do seu camiño, 9.298 no 2023, 10.602 en 2024 e 6.814 no que levamos de ano 2025, non é menos certo que Betanzos é visitado cada ano tamén por outro tipo de turismo, o turismo familiar, o turismo cultural, facendo o turismo un dos sectores que máis moven a economía do noso concello. E que do turismo favorecese a hostalaría, o comercio, en xeral todos os servizos, esos que son o motor que moven a nosa economía. Un dos maiores problemas ao que se enfrenta a nosa comunidade a hora de recibir a todas esas persoas é o aloxamento. Non temos prazas hoteleiras suficientes e, aínda que nos últimos tempos proliferaron as vivendas turísticas, como no resto do territorio español, é un capítulo que seguimos tendo pendente. O fomento do turismo non pode comportar un menoscabo no benestar dos veciños do noso concello, nin no sistema ecolóxico, natural e histórico que nos rodea, eidos que son o noso deber dende a Administración fomentar e protexer. Por iso, desde o Concello, acollémonos o que é facilmente comprobable nos últimos anos a plans e medidas tendentes a facer o noso pobo turísticamente máis inclusivo, accesible dentro das características da contorna, sostible e respetuoso co medio ambiente. E non por nada, Betanzos é un destino turístico sostible. A existencia dun documento marco, un plan de turismo, que en xeral existe en municipios maiores que o noso, como pode ser a Coruña, por exemplo, é unha ferramenta válida para xestionar e desenrolar a actividade turística no territorio, coa finalidade de asegurar un desenvolvemento sostible, rendible e atractivo para os visitantes, as comunidades locais e o medio ambiente. Contén, por unha banda, un análise do turismo, analizando temas como a oferta e a demanda turística, a competitividade e o diagnóstico do turismo no territorio no que se vai aplicar o plan. E, doutra banda, permite realizar un plan de actuación segundo o modelo e estrategia turística que se recolla no documento, definindo os obxectivos que se queren acadar, establecendo metas, ordenando e planificando recursos, fomentando sustentabilidade, medidas para impulsar a economía local, identificar o perfil do turista ideal e axustar as ofertas e as necesidades e mellorar as experiencias dos visitantes. E tamén realizar un orzamento estimativo para alcanzar estes fins. En fin, recoller por escritos as líneas directrices da situación do turismo na nosa cidade, o que existe hoxe en día, e a onde queremos ir, cal é o futuro turístico que queremos acadar en Betanzos. Mais alá da efectividade práctica que o documento poida ter unha vez finalizado, está claro que é unha ferramenta útil para facer un análise da situación turística actual de Betanzos que mostre os puntos fortes do noso concello, pero tamén as deficiencias que existen, se estas son subsanables ou non pola Administración e as medidas sustentables e compatibles co benestar dos nosos veciños que poidamos tomar de cara ao futuro. Estas medidas deben de ser, ademais, compatibles, como xa falou o concelleiro non adscrito, con outras medidas como é a creación do Consello de Turismo, porque está claro que a participación da veciñanza e dos sectores implicados no turismo ten que ser fundamental á hora de redactar este proxecto. Mais alá da entrega deste anteproxecto por parte do Partido Popular, que se estudiará, se terá en conta, está claro que na participación, na creación, teremos que
participar todos, facer unhas mesas de traballo, todos sabemos o contido que ten que ter un proxecto de turismo, pero creo que deberemos de participar todos, facer unhas mesas, dar cabida, como xa se falou, a través do Consello de Turismo aos sectores que están implicados neles, todos dar a nosa opinión sobre hacia onde queremos ir. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Insistimos eso, en que esta é unha moción en positivo, creemos que Betanzos é, como ben decían, un sitio moi turístico, recibimos moitos visitantes e tamén pensamos que antes de ter un problema é mellor ter as ferramentas para poder operar contra ese tipo de problemas. Máis que nada porque corremos o risco de que o noso casco histórico se convirta nun foco de problemas entre os veciños e a xente que ven a pasar aquí as súas vacacións. Simplemente eso, insistir na parte positiva desta moción, que nos parece que simplemente deberíamos de ir dando pasos cara ao que queremos para a nosa cidade e como queremos que sexa o noso Betanzos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Ben, gracias, señora alcaldesa. Ben, pois na liña da intervención da concelleira do BNG, penso que este é un tema que nos ten que poñer de acordo a todos. Un dos principais motores de Betanzos é o turismo. Entendemos que se leva a cabo ese plan municipal de turismo, que ten que ser que sí, ten que contar ca participación do sector, da veciñanza e, por suposto, tamén dos representantes públicos. Este plan municipal de turismo que nos achega o Partido Popular é máis unha recopilación de ideas que está estructurada, pero, bueno, temos que partir un pouco máis tamén da participación, porque, por exemplo, aquí, polo que estuve mirando por arriba, ni sequera se menciona como tal o Museo das Mariñas, que é unha das principais atractivos turísticos de Betanzos. É dicir, temos que intentar poñernos de acordo entre todos, coa veciñanza, cos profesionais do sector e elaborar un documento que sexa acorde ao potencial que ten Betanzos. Moitas gracias. Moitas grazas, voceiro. Pois agradezo a achega do non adscrito, xa o anteproxecto. Estamos ansiosos por facer esa xuntanza e esa nosa primeira achega. Esperamos que os demais grupos tamén fagan achegas. Tomamos nota e, por suposto, reiteramos o noso voto favorable. Moitas grazas. O plan de turismo non é unha lei. Quero dicir, tampouco é algo que vai a ser de aplicación obligatoria á veciñanza nen os sectores implicados no turismo. O plan de turismo é un documento que recolle, claro, unha folla de ruta que recolle as medidas que se poden tomar dentro da administración para intentar fomentar un turismo sostible, un turismo que non afecte de maneira negativa á veciñanza, pero non en ningún caso é unha lei nin unha medida que poda ser de aplicación coercitiva ou obligatoria á veciñanza. Nada máis. Claro que sí. Ben, pois... Perdón. Entendo que esta moción se aproba por unanimidade de todos os grupos, señor secretario. Así que pasamos ao punto seguinte. Os seguintes, dous puntos que son moi similares, se lles parece, debatímolos conxuntamente e despois votamos por separado as dúas propostas. Entón, polo orden no que están na convocatoria, empezamos pola voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Eu paso a dar lectura á moción do BNG sobre a mellora na rede de abastecemento de auga e de saneamento. O noso Concello conta, como todos e todas sabemos, cunha rede de abastecemento de auga potable, de saneamento e de sumidoiros que presenta un estado cando menos mellorável. Trátase dunha infraestructura constituída hai varias décadas, con materiais pouco resistentes, nas que non se realizaron obras de grande envergadura que mellorasen a fondo o seu estado, senón que foi sufrindo pequenas reparacións que só estaban destinadas a reparar avarías puntuais fundamentalmente. Se ben é certo que as renovacións de rúas do conxunto do noso núcleo urbano leva consigo sempre unha renovación da rede nesa zona, deberíase afrontar unha remuda total do sistema de saneamento e de abastecemento de auga, en que se prioricen aquelas zonas en que o estado da rede é peor. A veciñanza estás a habituar a roturas frecuentes na rede, que levan consigo o levantamento e o corte de rúas, e outros problemas que en ocasións tamén levan ao corte do servizo de abastecemento de auga potável.
Estas roturas prodúcense con frecuencia no núcleo urbano, mas tamén se teñen detectado problemas na zona rural do Concello, sobre todo na zona de Casas Novas ou do Tarreo, en Infesta, e tamén no casco histórico, onde os veciños das rúas da zona bella falan de sumidoiros que se desbordan ou de casas anegadas por augas pluviais e cecais. Nos últimos meses a situación non mudou e a veciñanza segue a sufrir numerosos cortes por avarías. Neste verán, podemos coñecer cortes na zona do Carregal, en que se produciron ata 3 roturas, na área da Ribeira, e na zona do Camiño da Estación, con cortes de auga por avería en 2 días. Nos, no BNG, vimos denunciando ao longo dos anos a problemática que lle afecta a rede de abastecemento de auga e a rede de sumidoiros, construída hai décadas, con material que non soporta ben o paso dos anos, como é o fibrocemento, e pedindo en numerosas ocasións que se realice un estudo a fondo do estado de ambas as infraestructuras e se estableza un cronograma para a reparación da rede na súa totalidade. A día de hoxe, a realidade é que continuamos cunha infraestructura anquilosada, en que non se realizan reparacións de alcance, en que se parchean continuamente as fugas sen actuar a fondo no problema, coas consecuencias que isto trae para as veciñas e os veciños e para os negocios. E por todo isto solicitamos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar o Concello de Betanzos a realizar un estudo a fondo do estado da rede de abastecemento de auga potable e de sumidoiros, tanto no casco histórico como no núcleo urbano e na zona rural do municipio, co fin de detectar os posibles problemas que existan. En segundo lugar, instar ao Concello de Betanzos a, unha vez realizado este estudo, establecer un cronograma para a reparación das problemáticas que lle afecten a rede de abastecemento de auga potable de sumidoiros, priorizando a renovación daquelas zonas en que a rede se atope en peor estado. E, en terceiro e último lugar, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas. Voceiro popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, o abastecemento de auga potable e veciñanza é un servizo público municipal obrigatorio que as administracións locais deben prestar cumprindo cos estándares establecidos de calidade e continuidade. Durante este mes de agosto registraronse polo menos 3 avarías de consideración na rede de abastecemento que afectaron as zonas da Ribeira, o cruce da Rúa das Mariñas, o Camiño da Estación e o propio Camiño da Estación, provocando a interrupción do suministro dunha dúcia de rúas co evidente perxuízo para todos os fogares como para os negocios e comercios. Estas avarías non son feitos illados nin puntuais, senón recurrentes. No pasado mes de xuño producíronse outras 2 incidencias, o que evidencia que a rede de abastecemento de Betanzos presenta fragilidades estruturais e riscos sistémicos que requiren unha resposta global. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular consideramos que a xestión do goberno local non pode limitarse a arranxar a rotura do día, senón que debe actuar con previsión para identificar e subsanar as deficiencias estruturais da rede e optimizar a prestación do servicio arranxando posibles fugas e puntos críticos. Por exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Betanzos presenta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Instar ao Goberno Municipal a encargar unha auditoría técnica integral do Servizo de Abastecemento de Auga que identifique os puntos críticos e con maior risco de avarías na captación, tratamento, depósitos, bombeiros, válvulas e rede de distribución, así como fugas. Aprobar un plan director de abastecemento 2025-2030 cun calendario realista de investimentos e fases de execución que non se priorice a renovación das tubaxes máis antiguas, especialmente as de fibrocemento, así como a ampliación da rede de zonas que aínda carecen deste servizo. 3. Incorporar mecanismos de seguimento e avaliación anual do estado da rede e das actuacións executadas con información pública á cidadanía e debate no Pleno Municipal. 4. Reforzar a resiliencia operativa mediante a instalación de xeradores e sistemas alternativos de bombeo que garantan a continuidade do servicio durante avarías ou emerxencias, así como a incorporación de sistemas de ozonización e ultrafiltración como barreiras adicionais frente a patóxenos. 5. Avanzar na digitalización e monitorización avanzada do servizo, implementando sensores IoT como para controlar en tempo real parámetros como turbidez, cloro, libre caudal e presión, así como automatizar a detección de fugas e implementar un sistema de mantemento predictivo que reduza perdas non facturadas. 6. Impulsar unha xestión integrada do ciclo da auga, integrando potabilidade e depuración nunha plataforma digital unificada que mellore a trazabilidade e a capacidade de resposta ante incidencias e ampliado un enfoque ecosistémico iniciado con Midal mediante a restauración de zonas de ribereñas e outras medidas verdes complementarias. 7. Fomentar a participación cidadá e transparencia, creando observatorios ou paneis informativos con acceso público a datos sobre a calidade da auga e o estado do sistema, así como desenvolvendo campañas de sensibilización en colexios e medios locais para promover o uso responsable da auga. E 8. Que a alcaldesa ou outro concelleiro no que delegue leva ao fin citados acordos.
Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Entendemos que este estudio es necesario y estamos de acuerdo en revisar la red y establecer un proyecto para su mejora. Las quejas de los vecinos son normales por la cantidad de averías constantes que los dejan sin agua. Los materiales con los años se deterioran y por eso votaremos a favor porque entendemos que es una actuación muy necesaria. Nada más. Moitas grazas. Delegado de Obras, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, hoxe debatimos aquí dúas mocións, unha do BNG e outra do Partido Popular, ambas centradas no abastecemento e no saneamento das augas. Son cuestións moi importantes para a veciñanza e por iso quero aproveitar para explicar con claridade o que se fixo, o que se está facendo e o que queda por diante. En relación coa moción do Bloque Nacionalista Galego, entendemos a preocupación que nos trasladan, pero debo de lembrar que o estudo que propoñen xa foi elaborado. No ano 2023, este goberno aprobou o Plan de Actuación para minimizar as perdas de auga, un documento exhaustivo que analiza a rede, cuantifica as perdas e define as zonas máis críticas. Grazas a ese plan, xa temos en marcha renovacións en rúas, planificadas renovacións en rúas como Valdoncel, Ribeira, Alfolí, San Francisco, Pontevella, Cascas, Rollo ou Pescadería. Polo tanto, compartimos a diagnose, pero podemos dicir con claridade que o Concello xa deu ese paso e que o traballo está en marcha. En canto á moción do Partido Popular, no primeiro punto piden exactamente o mesmo, polo que tamén xa está aclarado. No segundo punto propoñen un plan director. Neste caso, hai que dicir que no caso do saneamento xa existe un plan director elaborado por Augas de Galicia e no caso do abastecemento coincidimos en que pode ser útil e que é necesario para a nosa cidade. Pero tamén consideramos que poderemos desenvolvelo partindo deste plan de perdas que, como acabo de dicir, se aprobou no pasado ano 23. A proposta tamén dunha comisión de seguimento poderase valorar, pero cando consideramos que cando ese documento estea xa plenamente elaborado e aprobado. No cuarto punto falan dos xeradores de un bombeo alternativa e melloras no tratamento. Neste sentido, quero insistir que nunca tivemos problemas con esa cuestión, porque cando houve unha incidencia fixo falta un xerador, pois esta deficiencia resolveuse de inmediato recorrendo ao Lugueiro sen que se producise en ningún momento unha interrupción no servizo. En canto ao bombeo desde o Mandeo, pois analizando con expertos é unha opción a considerar, pero tamén nos trasladan cun custo moi elevado e que debe de analizarse dentro dun plan máis completo e máis serio. En relación á ionización, neste punto gustaríanos ser moi claros. Esta ionización estaba prevista no proxecto da nova ETAP, pero a Xunta de Galicia eliminou-na para axustar o orzamento. Neste caso foi o Concello quen decidiu, unha vez máis, asumir esa inversión, porque entendemos que é fundamental para garantir a calidade da auga que bebe a nosa veciñanza. En canto aos puntos quinto e sexto, que falan de control e detección de fugas, aquí tamén temos que aclarar que neste punto xa avanzamos. O Servizo Municipal conta cun sistema SCADA que monitoriza en tempo real a turbidez, o pH, o amonio, cloro, os caudais e a presións da auga. Grazas á sectorización da rede podemos detectar fugas e actuar de maneira inmediata. E seguiremos mellorando, evidentemente incorporando contadores digitais dentro do futuro plan director. No punto sétima, sobre a transparencia e sensibilización, tamén que temos que aclarar que xa existe ese acceso público ao SINAC, o Sistema Nacional de Información de Augas de Consumo, que é facilmente visitable a través da web municipal. Tamén está previsto e se están realizando que unha vez finalizada a construción da nova etapa se realicen esas visitas de sensibilización e como tamén se siguen facendo desde hai moitos anos as visitas á depuradora existente tanto por particulares como, por poñer un exemplo, grupos escolares.
Compre tamén explicar por que se producen tantas incidencias. A razón está en que a nosa rede ten aínda tramos antigos de fibrocemento, un material que se degrada evidentemente co tempo e que sofre dilatacións que co aumento, coa baixada forte de temperaturas, acaba provocando roturas. Por iso, tamén este goberno leva anos impulsando innumerables obras de renovación de servizos, tanto no centro urbano como nas parroquias do rural, sustituindo esas tubaxes por materiais modernos e moito máis seguros. Tamén quero lembrar as xestións que foron realizadas desde a alcaldía no ano 2023, cando se produciron os episodios de norovirus nos meses de maio, xuño e xullo. Nese momento houve reunións coa Xunta de Galicia, con Augas de Galicia, coa empresa concesionaria Viacua e, evidentemente, con este Concello. O obxectivo era claro, que era o de acelerar e mellorar e adaptar a planta por riba dos estándares habituais, porque a situación podía repetirse. Froito desas reunións, concretáronse actuacións como un novo sistema de filtración e decantación, un sistema centrífugo de lodos que converterá a nosa ETAP na primeira de Galicia con esta tecnoloxía, depósitos en serie e o sistema de ionización. Todas estas melloras son posibles grazas aos fondos europeos, pero tamén grazas ao esforzo económico, ao gran esforzo económico do Concello de Betanzos, que achega alrededor do 17% do custo total, máis de 1,2 millóns de euros. E permítame facer unha reflexión sobre o papel da Xunta de Galicia, porque por moito cartel azul que coloquen, por moi grande que o poñan o seu logo e por moito que minimicen o do Goberno de España ou dos fondos europeos, a realidade é incontestable. A realidade é que as achegas decisivas para facer posible a nova etapa veñen de Europa e veñen tamén do Concello de Betanzos, mentres que a Xunta, a pesar de ser a administración competente, foi quen menos puxo enriba da mesa. E non só iso, senón que ademais recortou, como xa mencionei anteriormente, equipamentos fundamentais como o da ionización que tivo e que vai ser asumida polo Concello para non deixar desprotexida a nosa veciñanza. Polo tanto, se hoxe Betanzos conta cun proxecto serio, solvente e con tecnoloxías punteiras, non é grazas á Xunta de Galicia, senón grazas ao esforzo conxunto de Europa e deste Concello. En resumo, tanto na moción do BNG como na do Partido Popular aparecen propostas que no fondo compartimos, porque todos coincidimos na importancia do abastecemento e do saneamento das augas. Pero a realidade é que moitas desas medidas xa están en marcha ou mesmo resoltas. O Concello de Betanzos leva anos asumindo responsabilidades, facendo un gran esforzo económico e impulsando actuacións que van máis alá do que nos corresponde. E seguiremos traballando con rigor técnico, con planificación e con transparencia para garantir un servizo moderno, seguro e de calidade que estea á altura do que merece a nosa veciñanza. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, como xa saben todos os concelleiros e concelleiras presentes, esta é unha proposta que xa foi traída no ano pasado ao pleno polo BNG. No mes de xullo trouxemos unha moción case exactamente igual a isto e as cousas, a verdade, pouco mudaron e non mudaron no sentido de que siga habendo roturas nas redes. Todos somos conscientes de que nos meses de xullo e agosto houve varias avarías que provocaron un grande malestar entre as persoas afectadas, como é lóxico, porque resulta moi incómodo erguerse pola mañá non ter auga na villa, e que ven, que deixan en evidencia que temos un problema grave na rede, porque temos unha rede que está elaborada, como dicía o concelleiro do Goberno, con materiais que son antigos, que tenden a romper pola súa propia natureza e que é moi necesario que vayamos renovando. Obviamente, nós non negamos en ningún momento que se estean facendo melloras, que se estean facendo obras e que se estea facendo un esforzo desde o equipo de Goberno e desde o conxunto da institución municipal, porque sabemos que é un gasto enorme,
un gasto totalmente inxente, pero que hai que ir efectuando aos poucos, dai que pidamos ese cronograma para que pouco a pouco vayamos renovando pois todas aquelas zonas en que a rede de abastecemento de auga aínda é antiga e aínda está elaborada con eses materiais de non boa calidade ou que non nos dan un bo resultado co paso dos anos. Por iso pedíamos ese estudo real e por iso pedimos ese plan de renovación sen facer aspaventos e con medidas realistas que o noso Concello poida asumir pois co noso orzamento. Sabemos que hai que ir renovando a rede e que non é unha medida moi agradecida, porque non é unha desas cousas que locen e que poidamos ensinar, porque ben, é traballar en subterráneo, pero que é necesario, é moi necesario. Quizáis o que é unha idea, o que debemos é inverter os termos. Se nos adoitamos dedicar o plan de obras e servizos da Deputación da Coruña a renovar rúas, esa renovación leva consigo a renovación da rede de saneamento, de abastecemento de auga, pois vayamos a aquelas rúas, a aquelas zonas en que esas avarías son máis frecuentes, en que se producen roturas, e comecemos por aí, enfoquemos aí os plans de obras e servizo. É simplemente unha idea que xurda así, porque sabemos todos que o abastecemento de auga, o saneamento é un servizo básico, un servizo que debemos dar con total calidade aos veciños e as veciñas e que iso esperan de nós. Nada máis, moitas grazas polo apoio e pola atención. Moitas grazas, voceiro popular. Ben, coincidimos un pouco na análise do BNG, no diagnóstico. Betanzos a sufrir averías recorrentes. Entendemos que se está a facer unha inversión, que se está a traballar, pero, se siga habendo averías e siga habendo cortes no suministro, pois a veces hai que dar un paso atrás e volver a analizar, e volver a auditar. Simplemente, as nosas propostas van no sentido de que, se non mellora o servizo, pois habrá que volver a analizar. O plan director, pois parece moi ben, que lles pareza correcto, e sería interesante poñelo a funcionar, e o sensorizado, cando falamos de sensorizado, pois falamos de máis sensorizado, porque o mellor, se siga habendo cortes e problemas, pois o mellor hai que sensorizar máis. En principio, a moción que trae o bloque, por suposto, estamos alineados perfectamente con ela, e a vamos a apoiar. E, por suposto, o noso voto vai ser favorable. Máis nada, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non Gracias, escrito. señora alcaldesa. Entendemos que mejorar la vida de nuestros vecinos es primordial, pero hay que darse cuenta que Betanzos tiene zonas y tramos muy antiguos. Los materiales no aguantan lo que tienen que aguantar, llevan muchos años. Creo que realmente el costo de todo eso para hacer estas obras, hacerlas todas juntas o de repente acelerar, no puede ser para este concello. Entonces creo que poquito a poco tenemos que apoyar todos, irlo haciendo poco a poco y nada más. Es lo que tenemos que apoyar y hacer. Nada más. Gracias. Moitas grazas. Voceiro socialista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, neste sentido, nesta segunda intervención, quero recalcar que evidentemente é unha preocupación conxunta, creo que de todos os grupos, e que este goberno municipal en todos os anos que leva gobernando se leva volcando nesta preocupación en diferentes actuacións, como decía na primeira intervención, ao longo de todo o Concello. De feito, quitando dúas rúas do centro histórico, están todos os servizos, tanto de abastecemento como de saneamento, plenamente renovados, tanto os servizos subterráneos como todo o que é o chan das nosas rúas do casco histórico con os sistemas máis modernos. Evidentemente, temos visto nos últimos anos como se van renovando diferentes rúas da nosa cidade, na zona urbana e tamén na zona rural, na que se están renovando todos estos servizos. Insistir nese compromiso, seguiremos exixindo máis a Xunta de Galicia unha implicación a través de Augas de Galicia coas infraestructuras de servizo de auga e tamén a través do Plan Director de Saneamento unha aposta de inversións para poder continuar con esta renovación e seguir traballando na liña que vimos traballando. Nada máis. Ben, pois, señor secretario, hai dúas mocións conxuntas e eu pareceume entender que todos os grupos apoiamos as dúas mocións. É así. Por tanto, quedan as dúas aprobadas por unanimidade.
Ben, con eso pasamos Ao punto seguinte. ao punto seguinte, que é o último, que derrogos a preguntas. Primeiro damos lectura ás respostas ás preguntas do pleno anterior. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, contestación ás preguntas realizadas no pleno de xullo de 2025. Resposta ás preguntas do grupo dos non adscritos. Respecto ao control de tráfico na avenida de Castela, a Policía Local ten a competencia do control de tráfico na zona urbana e, en función desa competencia e dos efectivos disponibles, realiza as súas tarefas, facendo fincafé na seguridade viaria. Sobre os aseos portátiles na Feira Franca Medieval. En próximas edicións estudiarase a viabilidade da instalación de novos baños químicos. Non obstante, non é unha xustificación para comportamentos incívicos. Algúns dos baños instalados, cando se retiran, non están ao límite da súa capacidade. Respecto aos criterios de selección na Feira Franca Medieval. Creo que non se corresponde... Bueno, na última edición da Feira Franca só recibimos no Concello 2 queixas. Unha por un portal en Rúa Travesa. Esta pregunta facía referencia á colocación das paradas. Na última edición da Feira Franca só recibimos no Concello 2 queixas. Unha por un portal en Rúa Travesa e outra por un local comercial en Rúa do Castro. Entendendo que a instalación de paradas supoña durante 3 días un inconvinte, non é posible instalalas sen ocupar estes espacios. Ou se ocupan escaparates ou non se poden instalar paradas nas rúas. Foi unha demanda por parte dos veciños e comerciantes manter, por exemplo, Rúa Travesa como zona de instalación de paradas e incluso nos piden ampliar o ámbito da feira, do mesmo xeito que seguramente lles comunicarán tamén a vostedes. Sobre a praza de Doña Águeda, hai que sinalar que esta obra foi aprobada no Plan de Obras e Servicios do pasado ano. A licitación levouse a cabo, pero quedou deserta. Tal e como acordou a mesa de contratación, volverase a licitar este servicio mediante un proceso de contratación negociado con publicidade, co obxectivo de dar unha solución definitiva a este problema. Respecto á limpeza na Praza do Emigrante, esta limpeza realízase de maneira ordinaria e habitual, especialmente durante as fins de semana, cando o personal de garda baldea toda a zona de marcha, tanto en Rosalía de Castro como en Alexandre Bóveda, nas escaleiras e na Rúa do Rollo, así como tamén en Doutor Fariña nos soportais da Fonte de Unta. En calquera caso, nos últimos meses, reforzouse o servizo de limpeza, aínda que pola inmensa cantidade de xente que se concentra nestas rúas pode haber incidencias puntuais. As beirarrúas, en xeral, están incluídas nas tarefas cotiás do personal municipal, que traballa de forma continuada tanto na zona urbana como noutras áreas da cidade. Respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre o cumprimento da ordenanza de isos da lingua galega. Estando absolutamente de acordo en velar e fomentar a lingua galega na vida municipal, en determinado tipo de eventos, como a Feira Franca, reunimos aos que consideramos mellores profesionais, caso do torneo. Cando estes son de fora da comunidade, o idioma non pode ser o galego. No caso da cartelería da Semana do Cine 2025, o cartel estaba en galego. Respecto ás revisións das instalacións e postos das festas patronais. As instalacións eléctricas tanto na Feira Medieval como nas festas de agosto son realizadas por profesionais certificados e contan cos boletíns e contratos necesarios para as mesmas. Ademais, no tocante ás atraccións, os servizos técnicos municipais velan en todo momento polo cumprimento da normativa autonómica que regula este tipo de instalacións, polo que o Goberno local non autoriza ningunha instalación que non cumpla con esta normativa e cos informes favorables dos servizos técnicos municipais. Sobre a Universidade Popular, cando a concelleira delegada de Cultura teña coñecemento dos resultados da actividade, darase traslado destes aos grupos municipais. Respecto ás melloras nas estacións de Betanzos Cidade e Betanzos Norte. En relación coa situación das estacións de trens de Betanzos, queremos indicar que este Goberno xa ten solicitado formalmente a DIF que realice os traballos de mantemento e mellora que lle corresponden. Coincidimos plenamente na importancia de que estas instalacións presenten un estado digno e axeitado, e por iso xa fixemos as xestións oportunas para que a Administración responsable actúe con urxencia. Sobre os vehículos abandonados, dende o Concello estáse a traballar a través da Policía Local para resolver estas situacións. Respecto a necesidades nas inmediacións da piscina municipal e do pabillón polideportivo.
Respecto ás inmediacións das piscinas municipais e do pabillón polideportivo, informamos que as actuacións de mellora, tanto no repintado das prazas de aparcadoiro como na sinalización e no mantemento do entorno, están previstas para comenzar ao longo do mes de setembro. O Concello xa recolleu estas necesidades e procederás a resolvelas dentro do plan de traballo establecido. Sobre a declaración institucional en apoio a Palestina, o Goberno local entregará nos próximos días un borrador de declaración aos grupos que conforman a corporación para o seu consenso. Respecto ás tarefas de rozas en beirarrúas do Concello, en canto a limpeza de beirarrúas e cunetas, compre salientar que precisamente este ano o Concello levou a cabo unha campaña especial de limpeza, non só nos camiños municipais, senón tamén en beirarrúas en distintas zonas urbanas e, sobre todo, cun esforzo importante no ámbito rural. Realizáronse traballos mesmo en vías que non son de competencia municipal porque había situacións de inseguridade e de inaccesibilidade total para peóns e persoas con discapacidade. Foi un plan visible tanto na C542 como na Nacional 6 e noutras vías provinciais, autonómicas e estatais, sempre con medios propios de Concello e co compromiso do personal municipal. Resposta ás preguntas do Partido Popular. Respecto á limpeza dos accesos na parte bella do cementerio municipal. Sobre o estado do camposanto municipal, indicar que as labores de limpeza e desbroce se realizan de maneira habitual, do mesmo xeito que no resto das instalacións. Ademais, queremos adiantar que nos vindeiros meses o Concello levará a cabo unha reforma nos tellados dos distintos bloques e dos nichos, o que suporá tamén unha mellora xeral do recinto. Hai outra pregunta sobre a instalación de baños na Feira Franca Medieval. Repítome a mesma resposta. Respecto a postos de comida para persoas con intolerancias alimentarias na Feira Franca Medieval. Parécenos unha boa idea este tipo de paradas. Se non se teñen montado até o de agora é porque non se presentan este tipo de paradas. A organización do evento selecciona as paradas en función das solicitudes que se presentan no plazo establecido. Ningunha parada deste tipo que comentan solicitou montaxe na Feira Franca. Sobre o control de colonias felinas. Respecto á situación das colonias felinas, queremos aclarar que o Concello de Betanzos está integrado no Consorcio das Mariñas, que é o organismo competente nesta materia. É o consorcio quen está a desenvolver o control das colonias a través da empresa Servigal, que xa comezou a actuar en diferentes puntos, co obxectivo de estabilizar a poboación. Dende o Concello seguiremos os pasos que nos vai marcando Servigal para facilitar a colaboración veciñal e a recollida de datos, de maneira que estas colonias queden controladas de forma eficaz. Respecto a unha subvención da Fundación Globo de San Roque. A subvención da Deputación F0215/2025 desistiuse posto que non acadábamos os 50 puntos necesarios para optar a mesma. Non podíamos incurrir nuns gastos cando a Fundación non acadaban puntos en todos estes ítems. Non conta con personal propio nin contratado, non conta con local en alugueiro ou en propiedade, non conta actualmente con soportes de difusión como redes sociais, páxina web, nin realiza publicacións periódicas, non coorganiza con ningunha outra asociación sen fins de lucro e ten unha mínima traxectoria, só 3 anos. Sobre a posibilidade de instalar baños químicos cando se realizan eventos nas pistas cubertas do Carregal. Terase en conta a proposta sen desbotar ningunha das alternativas que se mencionan. Respecto á normativa medioambiental a cumprir polas embarcacións. En relación coa normativa da Xunta de Galicia sobre a documentación das embarcacións, este Concello seguiu o procedemento establecido pola propia Administración Autonómica. Solicitóusenos facer unha convocatoria pública e xeral, aberta a todo o mundo e así se fixo. Entendemos que este era o xeito correcto porque non todas as persoas interesadas pertencen a asociacións ou colectivos concretos, ou mesmo non son de Betanzos, e, por tanto, era necesario garantir unha información igual para todos. Isto non impediu que tamén se trasladasen as asociacións, pero a forma axeitada era unha comunicación aberta e pública. Nada máis, señora alcaldesa. Moitas grazas. Agora damos paso aos rogos e preguntas correspondentes a este pleno, empezando polo concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Como de todos é sabido, el lavadero municipal de Las Cascas necesita un lavado de cara, pues las condiciones en que se encuentra no son bastante mejorables, porque así nos lo trasladan los vecinos de la zona. Número 2,
Y último, es un ruego especial, pero voy a acabar antes que si trajera 5, ¿eh? O sea, no se preocupen. Tenemos sin lugar a dudas la ciudad más bonita y más rica en patrimonio de Galicia, empezando por el Globo de San Roque, que este año, en su 150 aniversario, no nos quería abandonar. Casi una hora contemplando su ciudad y al final no quiso crear más fuego del que ya tenemos, por desgracia, y se fue al pantano. Vivimos unas fiestas maravillosas, de las cuales tenemos que estar todos muy orgullosos. Gracias, Ángeles, y también a todos los operarios municipales que trabajaron durante estos días para que todos pudiéramos disfrutar de estas fiestas. Pero para que Betanzos crezca y brille, como se merece, tenemos que ser nosotros los primeros en estar más unidos para solucionar los problemas que tiene cualquier concello. Así lo demostraron nuestros vecinos y por eso nos han puesto aquí. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista ten a palabra. O 14 de agosto, a veciñanza e os grupos políticos betanceiros coñecimos pola prensa a ausencia de atraccións para os maiores nas festas do San Roque. Esta ausencia non foi debidamente explicada, polo que dende o BNG solicitamos información completa sobre os motivos que levaron a esta decisión. Pode o equipo de goberno convocar a Comisión de Festas para informar sobre as conversas coas persoas propietarias de atraccións e sobre todo os motivos polos que decidiron non participar nas nosas festas? Dende o BNG cremos que esta comisión se debería convocar con maior asiduidade antes e despois das festas para recoller as achegas de todos os grupos e para, entre todas, mellorar o programa dos nosos festexos. Pode o goberno local, coa debida asiduidade, convocar a comisión. 2. Dende o BNG vimos solicitando de maneira reiterada unha mellora na limpeza e no mantemento do núcleo urbano e da totalidade do termo municipal. Son moitas as persoas que se queixan polo estado da rúa, sucio e con sensación de abandono, dos colectores do lixo que emiten moi malos olores, especialmente nestas semanas de calor, e doutras cuestións como os actos vandálicos durante as festas. Aínda que recoñecemos o grande labor dos funcionarios de limpeza da Policía Local, pedimos ao Goberno local que mellore estes traballos e que inste ao Consorcio das Mariñas a mellora a recollida do lixo e a limpeza dos colectores, especialmente no caso dos colectores dos establecimentos de alimentación que adoitan estar rotos e verter. Pode o Goberno local atender esta petición e mellorar a limpeza e a imaxe do noso concello? 3. Durante as últimas semanas, a día de hoxe, Galiza está a vivir unha das peores vagas de incendios da súa historia. Dende o BNG, mandamos o noso apoio a todas as persoas afectadas e faremos o posíbel para que os incendios non se produzcan no noso concello. Nesta liña, nos últimos meses alertamos nos rogos e preguntas nos plenos sobre a tardanza en realizarse as labores de limpeza e desbroce este ano, tanto en vías municipais como autonómicas e provinciais. Hoxe poñemos o foco na xestión dos refugallos que xeran eses desbroces. Esas empresas responsables deixan tiradas a erva, arbustos e as podas en moreas ás beiras das vías, creando un posible punto de risco de incendios. Pode o Concello instar ás persoas e a administración responsable dos desbroces a que recollan a biomasa e a xestionen de maneira oportuna o seu tratamento para evitar posibles incendios? Na liña da limpeza das beiravías, a veciñanza da zona do Rollo amosounos o seu malestar pola falta de limpeza das cunetas da prolongación da rúa do Rollo cara ás cascas. Logo dos labores de asfaltado da rúa non se limparon as cunetas e a maleza segue a medrar sen control. Pode o Goberno local realizar os oportunos labores de limpeza nesta zona? 5. Na pasada semana puidemos saber pola prensa e pola propia dinámica das obras de rehabilitación do CEIP Francisco Valles Villamarín que o espacio do comedor escolar non vai estar dispoñível para o 8 de setembro e quizáis durante a totalidade do primeiro trimestre. Esta noticia preocúpanos moi fondamente e quixéramos que o equipo de goberno lle explicase á veciñanza e aos grupos políticos cales son as medidas que van tomar para garantir o servicio. Da mesma maneira, quixéramos saber cales son as solucións que está a chegar a Xunta de Galiza para arranxar a carencia de espacio para o comedor do Vales. Pode o goberno local explicar estas cuestións? 6. Os condutores da taxis da parada da Plaza de Galiza
de Betanzos amósannos o seu malestar por diversas cuestións. En primeiro lugar, pola reducción do espacio da parada que dificilmente chega para as 22 licenzas de taxi que existen en Betanzos, máxime cando este espazo se ve invadido por persoas que van facer recados ou repartidores de paquetería. Por outro lado, o teléfono público que dispón a parada está continuamente avariado ou é estragado debido aos actos vandálicos. Os condutores pídennos que se faga unha canalización que impida que se poida acceder a él con tanta facilidade e se poida estragar, posto que a falta deste teléfono impide que os posibles clientes poidan contactar co servicio de taxis. Pode o equipo de goberno delimitar e marcar con claridade o espazo da parada de taxis para que esta non se vexe ocupada por outros vehículos? Pode así mesmo realizar as melloras que sexan necesarias no teléfono público da parada para que non sexa obxecto de actos vandálicos e funcione con normalidade? 7. Na mesma liña da pregunta anterior e como xa solicitábamos en plenos pasados, pode o equipo de goberno delimitar con claridade as plazas reservadas ás persoas con mobilidade reducida e para a utilización exclusiva das usuarias da farmacia para evitar equívocos e malos usos? 8. Tanto no mes de maio como no de xullo, nos rogos e preguntas do BNG tiña que ver coa redacción e aprobación dunha declaración institucional de apoio ao pobo palestino ante a masacre indiscriminado e o xenocidio que está a padecer por parte de Israel. Esta pregunta non foi atendida, polo que pedimos ao equipo de goberno que esta vez responda a nosa petición, respondeu a concelleira. Da mesma maneira, volvemos a pedir ao Concello que se sume a outros municipios e que coloque a bandeira de Palestina nos edificios municipais, para así demostrar o apoio da sociedade betanceira ao pobo palestino ante a masacre que están a sufrir. Pode o goberno local atender estas dúas cuestións? Nada máis, gracias e boa noite a todas. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Rogos e preguntas de agosto de 2025. 1. O Centro Social de Maiores situado na Praza do Campo presenta varios desperfectos nas súas fachadas. Está previsto realizar o mantemento de dito edificio? Cando? 2. Gustaríanos recibir información sobre a situación na que se atopa o contrato de concesión do Complexo Deportivo do Carregal. Hai algunha novidade? 3. Tal e como comprobamos na relación de decretos da Alcaldía que se axunta á documentación da sesión plenaria, aparece un expediente relativo á revogación do convenio de cesión ás praceiras. Poderían nos informar da situación na que se atopa esta medida e de se hai algún prazo establecido para levalo a cabo? 4. Con respecto ao arrendamento directo do edificio da Policía, solicitamos información para saber as condicións e cando se vai a executar. 5. Último punto, en referencia á posta en marcha das videocámaras para o control, regulación, vigilancia e disciplina do tráfico na vía pública. Cando se van poñer en marcha e cales van a ser as normas adaptadas? Mais nada e boa noite a todos e a todas. Pois moitas grazas a todas e a todos. Sen máis asuntos que tratar, levantamos a sesión.